E a seguinte é unha historia de superación. Un rapaz de Lugo con síndrome de Down bateu récord de España de natación. Si, Ana, pero malia a súa discapacidade non só ten tempo de nadar, tamén é diplomado en comercio e practica teatro e baile. Con só 20 anos, Mauro Rodríguez xa é campeón de España de natación para persoas con discapacidade intelectual e ademais bateu o récord en 2 segundos na modalidade máis difícil, a volvoreta. O seu pai, xogador do Celta, foi quen o puxo a nadar dende moi cativo. Logo do triunfo, este mozo lugués xa se plantexa novas metas. O primeiro todo, pois ir a campeonatos internacionais, iso primeiro, e despois, se pode ser, a Londres, aos campeonatos para Olimpiadas 2012. Pero non todo é natación. Mauro tamén é diplomado en comercio e mesmo estivo traballando ata hai pouco. Tamén ten tempo para dedicarse ao teatro e ao baile, e o seu sono sería ser actor. Pero polo de agora dedican máis de 2 horas, 6 días á semana, á piscina. Pasaron a engrosar as listas